no ordinario do mes de novembro como tal, queríamos facer, como facemos neste concello de forma habitual, un recordo a dúas persoas que veñen de xubilarse este ano no noso concello despois de facer un servizo á cidadanía da rúa durante varias décadas, os dous, tanto José como Loli, que están aí sentados, que vou pedir os dous que se veñan para aquí conmigo. Arriba. José, como sabedes, fixo o seu traballo no pabellón municipal de deportes, ele explicará mellor que a mí, non sei se desde que abriu exactamente, pero prácticamente, non? Sí. Desde que abriu. E a Loli tocou de facer moito tempo no cine, no Centro Cultural da Avenida, que tamén está vinculada ao cine, igual que está vinculado Julio, sí, moitos anos. Despois, cando un momento determinado tuvemos que deixar de dar sesións de cine comercial, pois hubo como unha recolocación, pero desde logo creo que sempre vas estar vinculada ao Centro Cultural da Avenida, que como sabedes tamén un dos centros máis importantes do noso municipal de profesionais. Logo quero que fale despois que son xente importante, pero darnos de todo o corazón as gracias por todos estes anos de traballo comprometido co Concello, non co Concello, sino coa cidadanía da rúa, que ao final son a xente que intentamos que se beneficie dos servicios que dá o Concello neste caso. Esta homenaxe tiña que ter feito parte da organización, por circunstancias obvias vinculadas co volume non puido ser, pero desde logo non queríamos deixar pasar esta mención que creo que era fundamental para nós. Non é que sexa gran cousa a nivel material, pero sí que un reconhecimento que creo que o Concello da Rúa é importante que leamos e que ademais é ben merecido por os dous. Eu creo que falen todos os traballos, que podemos ser Vicente, ya non teño a objetivo ya para dar. Bueno, eu vou disfrutar a situación dos niños, no caso do José, o pabellón, cando naceu o pabellón, tivemos a oportunidade, pois, recordo perfectamente, José e César, que, por desgracia, non está, e, bueno, pagamos un recordo, xa que estamos hoxe aquí, pois tamén no seu honor, que, por mala sorte, pareceu un menor. E, bueno, xa digo, vivino desde a parte de usuario e de cidadán, e vivino como compañeiro na alcaldía, porque eu sempre os considerei compañeros, eu que como alcalde intentei buscar pois esa cordialidade ca personal e intentar sacar o mellor posible o traballo adiante. Sempre me responderon, non ten nada que decir, sempre me responderon, eso é digno de un traballador que respondan tanto, neste caso, aos que teñen que axudar, que son os que temos que gestionar o público, como os cidadáns. E nada, dar as gracias no nome do grupo municipal que representamos, dos concelleiros que están na oposición, desexarvos moita suerte a partir de agora, e seguro que podes seguir colaborando en todo, porque eu sempre vexo ao José cando pasa por aí, camiñando, que está preocupado tamén de que as cousas sigan funcionando, porque eu penso que tamén un poquinho queda aí esa de formación profesional, e supoño que seguirá pegado axudando no que lle pide na vida, a Lori exactamente igual, terá que facer os pasos de funcións e por pasar esos trucos, esas experiencias, esas informacións que son tan importantes tamén para a xente que ten. Bueno, moitas gracias, de verdade, en parte de todos. Ai, caramba. Como pasan os anos, cando se dá conta, obviamente, era o ano 87, cando se fixeron as oposicións para empregados no pabellón polideportivo, e aí estuvo José César. Loli, foi Loli Alto, en julio. Pois nada, eu só desexar que disfrutedes moitos anos da xubilación, na compañía da vosa familia, dos vosos amigos, e agradecer o que fixestedes por toda a vecinancia. Nada máis. Bueno, só desexamos que a partir da hora estedes moito mellor, que disfrutedes. Bueno, darvos as gracias por vosos servicios, pola vosa axuda, o Concello, pois, tiveron os servicios mellores.
Muchas gracias. Vamos a dar un aplauso colectivo. De dedicación ao Concello de Agua. Venga, muchas gracias. A chuleta, vamos a falar. A chuleta viene de eu fixen yo ben, pero non o fixen. Ay, sí, no sabía. ¿Qué tal? Loli Prada Sobrino y mais adiante eu estou moi contenta con eu acho Sí, ya, perdón. A ver si sonrisa la diva. Vamos a dar inicio a la sesión con tal, si nos parece, son las 8:24 de la tarde. Para este primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén ten algo que comentar sobre a acta. No, simplemente non hemos requerido de máis tempo, a ver se nos poden proporcionar a aprobación dos plenos que venimos solicitando continuamente, porque, bueno, as actas se presentamos en discrepancia, en discusión, entonces non vamos a seguir esa tesitura, a non ser que insistimos, pois non se nos propone esas grabacións que vamos a manter que non existen levando as transmisións por streaming por la vía, tampouco temos constancia de que estén grabadas, entonces o que non volva a requerir, volva a solicitar que se nos den por favor a grabación de discusiones que se levaron en esta orde das comisións. Vamos a proceder a la votación con esta acta, votos a favor, votos en contra.
pues, con 6 votos a favor y 4 votos en contra, queda aprobada en la sesión anterior. Pasamos ao expediente 1046 de 2024, contratacións. Este expediente foi dictaminado favorablemente en comisión de pleno con abstención do Partido Popular. Esta contratación, como saben, foi aprobada no pleno do 7 de xullo. Houve un recurso especial en materia de contratación por parte de unha das empresas que se presentaban, que era Óbolo, que alegaba dúas cuestións. Primeiro, que non tiveran acceso a documentación que justificaba a contratación, e segundo, que a notificación a empresa adjudicataria que non está ben resolta. Ese recurso especial foi informado polo órgano de contratación, que sinalou que había un erro técnico na integración de datos. Saben que este era un contrato por volumen do contrato que estaba suxeito a regulación armonizada e, por tanto, estaba indicado na web de contratos públicos do Estado. Houve un erro técnico na integración entre a plataforma Gestiona, que además este erro foi constatado polo Tribunal Administrativo de Contratación Pública. Houve un erro técnico, como digo, na integración dos datos entre Gestiona e a plataforma de contratos do Estado, que fixo que todas as actuacións que se levaron a cabo con posterioridade ao 25 de marzo non quedaron reflectidas nesa plataforma do Estado, e que se estaban en Gestión. Entón, o que se propón a pleno, que, como digo, foi dictaminado favorablemente en comisión, foi retrotraer o proceso, ratificar o proceso do cual se levou a cabo, por a traducción que se fixo e que no pleno, e sincronizar as plataformas, para que as empresas teñan acceso a esa documentación que está, como nos dice a propia resolución do tribunal, llevada a cabo de forma correcta, pero que non se publicara correctamente. Doy a palabra por favor do Partido Popular. Nada, xa temos información na comisión correspondiente respecto deste caso en particular. Estamos haciendo as recomendacións da alcaldesa. Nada, nos vamos a votar simplemente en contra por unha cuestión de que xa no seu momento pois nós creo que votamos en contra desa posición e vamos a seguir votando porque temos que houve unha incidencia, ainda que nos parece un erro básico. Si todo queda aí claro. José Luis Presidente, son nada máis que añadir. Entón, se les parece, vamos a proceder a votación desta proposta de alcaldía. Votos a favor, 6 votos a favor, votos en contra. Son 6 votos a favor e 4 votos en contra, que aprobado este expediente. Pasamos ao expediente 689 de 2025, disposicións normativas. Tratase dunha proposta de novo regulamento para o servizo de abastecemento de agua. Esta proposta de novo regulamento foi tamén dictaminada en Comisión de Asuntos de Pleno, tamén con voto favorable do Grupo de Goberno e a abstención do Partido Popular. O regulamento de agua estaba absolutamente desfasado no tempo e non se correspondía coa realidade do servizo que se prestaba xa fai tempo. E este ano a aparición do PERTE, que supuxo, que está a supoñer a modificación de todos os contadores domiciliarios, implica unha serie de necesidades novas que desde a Diputación tamén nos teñen comentado. Isto unido a que nos estamos xa fai un ano inmersos no proceso de integración do Servizo de Abastecemento de Auga no Consorcio de Auga Nacional de Augas, que saben que isto da agua, o Consorcio de Augas no Concello de Arroa ocupase do saneamento. Nos estamos, como digo, intentando integrarnos tamén a cuestión de abastecemento, ao igual que outros concellos da comarca, e esa integración tamén requeriría adherirnos ao regulamento que xa teñen eles, e que este regulamento que traemos para proposta de aprobación en pleno que nos foi dado directamente por Diputación de Ourense. Como comentamos tamén en comisión, nos non modificamos este regulamento absolutamente nada, tal e como nos ven de Diputación, así o votarán do Partido Popular. Respecto a este tema, nos anuncio que vamos a votar
entendemos, e supoño que sairá depois a colación, que se pase o servicio recaudatorio, que era unha cuestión que nós tamén estudiamos no seu momento. Non ten sentido ter unha empresa independiente con unha recaudación municipal e a nosa finalidade, a nosa intención que o día era que pasase a recaudación a Diputación e que se fixera a correspondiente oficina de Diputación aquí en Valdeorras con sede aquí na Rúa. Ese proxecto abandonouse, pero, bueno, o tema da recaudación entendemos que a caída e que non ten ningún sentido, aparte de que, se nos informaran no seu momento, pois ten que estar, ten que ser unha competencia dunha administración, do Concello, neste caso, pois a Diputación, non pode estar derivado como viña becario a unha empresa independiente, que non ten nada que ver con que a administración en sí. Entón, estamos a favor de que se transmite xa adiante o tema recaudatorio, porque non estamos a favor, ou por lo menos non nos sabían ben os cálculos, non nos sabían en condicións, digo por Concello, porque tenía que transferir toda esa recaudación a favor do que está levando o traballo normal, e anticipamos para que quede constante, sobre todo isto sí que conste en acta, que isto vai supoñer un incremento de costes importante para a ciudadanía, que non sabemos si, de feito, o que votamos en falta, pues precisamente sería un informe un pouco máis detallado de como impacta positivo ou negativamente esta decisión, xa que é unha decisión para nós importante para a veciñanza. A nos acusounos na comisión de non fazer o noso traballo, pero é que en isto pido de colaboración, pues, neste caso, do Ruas, pero pouco, do BNG, pues, a gobernando, entre comillas, sí que le pido colaboración ao PSOE, o Grupo Socialista, porque supoño que eles que fallan ese estudio, porque non está ou pedirán pois, o que nós reclamamos tamén, pois, que xa é unha cuestión importante, relevante para este Concello, transferir esa recaudación, transferir eses cargos a conta de que se leve o servicio, pois que houbera pois, máis información ao respecto. Hasta ahora a nosa posición foi invertir na rede na medida posible, como vendía a señora alcaldesa, tramitándose o tema dos contadores, sempre houve colaboración por parte tanto do consorcio, sin ser a súa obligación, sempre mostraron dentro das súas competencias as posibilidades de colaboración. A Diputación tamén nos asociou en subvencións importantes para o noso Concello, que vinieron en inversións que están feitas, que se están facendo neste momento, e iso foi todo en favor de aforros de custos e automatización, para que non fixera falta tanto personal, para que non, no caso de ADAP non fora tan costosa, o tema da asociación de IKEA, o tema das comunicacións que se levan a cabo en depósitos, pois todo o que ten que ver con automatización, porque depois para desafogar e quitar el traballo municipal, todas as obras que se fixeron de renovación de infraestructuras na Rúa, que se fixeron moitos metros de tubería, estaba previsto renovarse muchísimos metros de tubería, eso tamén evitaría problemas, é unha rede moito máis nova. Por lo que se ve que ata agora, por lo que nós temos constancia, non se vai ver facer nunha inversión máis neste sentido. Salvo reparacións, é o que eu sei. Creo que podo meter a pata co tema do tramo este que se fixo en Fonteiro, na calle, creo que é agora, precisamente. Todo isto non me consta. Me consta unha obra, ou por lo menos o nivel de inversión que se fixo durante o noso mandato. Pois iso que se pretendera, que a rede fora máis moderna, que tuvera menos custos de gestión e menos incidencias, por tanto, o dinheiro que recaudamos pois, que fora máis que quedara máis a favor do Concello. Entón,
Si estábamos nun proceso e reconhecemos que sería para o planteamos no noso traspaso que habría que contratar personal, tanto co Concello, que tamén quedou de momento parado, e impoñendo un fontaneiro ao lado que está actualmente, porque será o momento que se jubile, bueno, de dúas persoas aí, pois do propio Concello, personal do Concello, para que se fixera cada un destes outros traballos que se poden levar continuamente. Sin embargo, como sabedes, estáse facendo a través dunha empresa independiente, e hai personal, pero correspondendo a unha empresa non personal de Concello. O sea que se nos fala de non privatizar, pues os señores cuando gobernamos de privatizar, non sei cuánto, e ahora que estamos en transferindo competencias, non se están renovando os postos de traballo, bueno, a nosa opinión é que, por lo menos esta decisión, se debía pospoñer hasta que se nos den datos máis coherentes e máis concretos, porque xa digo, nos noso momento pedimos presupuestos da gestión e tal, hai que levar a consulto bastante considerable para a cara. E anticipamos e que quede un pouco de conste carta, que seguramente se incrementen bastante as tarifas do parvecina, para veciñal. E, por claro, xa anticipamos, tampouco nos vamos a responsabilizar. Nós, por lo menos, nos nosos grupos, lo que vai a pasar. José Vicente. Nada, decir que estamos hablando de transferir el servicio de recaudación. No. Perdón, estamos no punto que fala do regulamento do servizo de abastecemento da auga. Perdón, claro. Que é un pouco igual como a limitación do tema. Nos encontramos. Nos desviamos todos. Un pouco, sí. Pero bueno, es evidente, como tú no ves. Sí, bueno. Esto es algo que cae de cajón. Agradezco todo lo que tú intentaste aportar en este sentido bajo tu punto de vista. Pero estoy seguro, estoy completamente convencido, que en 4 años en la alcaldía no crees parte de lo que tú mismo dices. Estoy convencido que no cree parte de lo que él mismo acaba de decir. Tienes que incrementar en una persona el servicio de atención al abastecimiento. Si crees que llega con una persona más, permíteme que lo diga. ¿Qué aportaría el pertenecer al consorcio de aguas de la vida? 24 horas, 365 días al año. Eso es prácticamente imposible que el Concello de Arrua lo pueda hacer. Imposible. Con un nivel ya no personal, sino técnico, de repuestos y de todo, que para un concello solo tendrías que elevar el coste del metro cúbico de agua que le das al vecino un 500%. Para hacerlo solo desde el concello. Es muy posible que el consorcio de agua, llevando Bar, La Rúa y otros concellos, todo esto vaya en beneficio del servicio que se puede prestar a los vecinos y un menor coste. Porque se supone que a mayor posibilidad y a mayores medios, reduces el coste. Si es que pone. Claro, a mí me encantaría que el agua fuera capaz, con los metros cúbicos de agua que los vecinos consumen, y cobrándoles al precio que lo estamos cobrando, poder tener el servicio que damos con una persona, que es un concello privilegiado, que haya una persona, casi los 365 días del año, 24 horas como tenemos. Es un caso único. El homenaje que habría que hacerle no es lo que se hizo a estos trabajadores, sino una estatua el día del codillo y lo que haga falta. Porque si tengas a una persona en este sentido y esa disposición personal que tiene en la vida, encontrarás otro. Con lo cual, estando de acuerdo en privatizar o en desacuerdo, en traspasarlo al consorcio, yo admito cualquier postura. Ahora, que cualquier persona que haya padecido, lo que estoy seguro que padeciste, cada vez que había un problema de agua, una rotura, falta de agua, cuando caen las hojas, todo eso lo sabes perfectamente. Y sabes que tenías la suerte, como tenemos nosotros, de tener a esa persona, que pide ayuda al personal externo veces contadas. Ahora, tú mismo, si analizas todo eso que tú acabas de decir, a ver cómo lo trasladas a que la Rúa
Consello da Red monte un servicio de abastecimiento que sea capaz de cubrir todo eso con el precio que se está cobrando del agua. Son números. Pero bueno, no me cabe duda, no, dámelos tú. Tú estuviste 4 años alcalde, tendrás tus números hechos. Tuviste ocasión y medios y tiempo para hacerlo. Claro, saber, si tú estás tan seguro de que eso que estás diciendo es así, mira, analizamos el costo. Cuesta tanto y para hacer esto hay que subir un 20%. ¿Quieres que te lo demos nosotros? Se te puede dar. Y se va a dar y me parece lógico. Que no preguntes cosas que son obvias que tendrías que saber tú. Hombre, digo yo, luego los 4 años que tuviste no te dio ningún caso. No te romperían las tuberías aquí. Te romperían las tuberías. Tendrías exactamente los mismos problemas que tenemos nosotros, los mismos. Menos, porque pasaron unos años más. Los depósitos estarían sucios, no sé si los limpiaste alguna vez. Las captaciones estarían sucias, habría que limpiar. Eso no lo hacemos. Entonces sabes perfectamente de lo que hablamos. El resto me parece demagogia. Porque estamos hablando de algo que aquí te sucedió y que tienes que conocer perfectamente. Perfectamente. Y el llegar a la comparación de decir y escudar, llevar una subida de recibo, pues posiblemente. Posiblemente. ¿Cuánto cuesta el agua? El metro. Lo sabrás. ¿Cuánto cuesta el kilovatio de luz? Es que no es tan básica la luz como el agua en una casa. ¿Por qué por el agua protestamos y por la luz no protestamos? ¿Por qué? Entonces no entiendo a que pongas eso en duda. Si habrá que hacerlo, estarás de acuerdo o no, o estaremos o no. Y si nos parece es mucho, pues bien, pues nos parece mucho, habrá que negociarlo. Habrá que poner en duda si es adecuado o no integrarse en el consorcio. Bueno, también es razonable, cada uno puede pensar lo que quiera. Yo no estoy poniendo en duda, pero digo que parte de las cosas que razonaban las conoces tú mejor que nada, mejor que yo incluso, me atrevería a decirlo. Nada más. Nada, yo solo decirle que no sé por qué yo o nosotros, como partido del PSOE, le tengo que hacer oposición a mi propio gobierno cuando acordamos cosas, cuando traemos aquí es que lo hemos acordado entre nosotros, nos hemos informado, lo hemos hablado entre nosotros. O sea que no sé. Yo creo que eso lo tiene que hacer la oposición, ¿eh? O el Partido Socialista, estamos los medios. Por añadir algo, creo que Fernando explicó bastante bien la cuestión, solo un par de cosas. Efectivamente, no estamos para la transmisión del servicio de recaudación a ninguna entidad, sino de un nuevo reglamento del servicio de abastecimiento. Un nuevo reglamento que vendrá principalmente por esas dos cuestiones que acabo de decir, que posteriormente habrá que hacer unha nova taxa efectivamente vinculada ao regulamento. Ahora, en este día de hoxe non se está aprobando ninguna taxa nova. En todo caso, por puntualizar un pouco, non se fala en ningún caso de privatizar o servizo, como se fixa as traballadoras é un organismo público. E por incidir un pouco no que acaba de decir Fernando do Servizo de Augas Municipal, que é un eufemismo moi bon para falar do fontanero municipal, que como sabes todos é Antonio Barrocosa. Eu creo que é un bon momento tamén, como dice Fernando, para facer fincapé na labor que fai esa persona nun contexto no que estamos a vivir agora mesmo, despois dos incendios deste verán, que engade un plus de complexidade a xestión que fai toda a nosa rede de abastecemento que implica que non sei quantas horas de un todo desde o 22 de outubro, pero poucas. Y llevarán a comunidad. E llevarme a comunidade tamén. Un mal gobernanza de máquina. Entón, eu creo que de sinalar o traballo que fai esa persona que leva desde que se incorporou a este Concello sin coller vacaciones, que non somos conscientes do que fai esa persona, que non marcha nunca, ni unha semana. E que eso nos permite que tengamos un servizo de abastecemento, eu creo, que en unhas condicións, vendo ahora que vexo na contorna, non? Ahora co tema dos lumes, que falamos dos concellos da contorna e vemos as problemáticas de cada concello e como está a afrontar cada un dos concellos os problemas derivados dos arrastres de cinzas, e porque nós somos, de verdade, salvando o barco que está, como saben, dentro do consorcio de augas, somos uns privilexiados.
pero estamos a anos luz do resto de concellos da comarca, incluo a Petín, porque Petín fai parte da mancomunidade e ao final tamén se ocupa prácticamente o noso fontaneiro de Monte. Entón, nese sentido, é máis, un paso máis alá, é unha demanda do propio fontaneiro municipal que, na medida posible, valoremos a posibilidade de aderirnos ao consorcio, porque cada vez os requerimentos de calidade da auga de consumo son maiores, cada vez as necesidades técnicas son maiores e cada vez bueno, pues, ten os conocimientos técnicos que ten e necesita axuda porque así reclama cada día. Obras de abastecemento temos feito bastantes, entre outros temos feito unha etapa na zona de abastecemento de Santo Estego que non existía e que mellorou de forma exponencial a calidade da auga desa zona hasta que chegou os arrastres do lume, pero cando acabamos con estes arrastres, pues, desde logo creo que a día de hoxe ya se demostran as analíticas que se fan regularmente no plan de seguimento das augas de consumo, a auga da Rúa de Bella a día de hoxe é a mellor calidade das de toda a rúa. Entón, será de outras obras que se teñen feito, non? Eu creo que é unha cuestión digna de xenerar. E, por último, ainda que non estamos coa taxa, con ningún incremento de taxa neste momento, quero comunicarle que non fai moito, do que fai 10 días ou 8 días, a semana pasada recibimos un requerimento do Estado recordándonos que temos un plan de estabilidade aprobado por vostede, non por nós, no que se comprometían a suba de taxas. Resulta que les parece que non subimos as taxas suficientes até este momento. Este documento acaba de chegar e tenemos que facer de fronte, porque, repito, nós non fomos que aprobamos unha proposta de suba de taxas para cumplir coas debedas que tiña o Concello nese momento. E os servizos, tal como establece a lei, en todo caso, e volvendo ao que está Fernando, a lei dice que todos os servizos públicos, o abastecemento, a recollida de lixo, calquera servizo, ten que ser sufragado na medida do posible porque é beneficiario do servizo. Quero dicir con isto, que o que dice a norma é que os servizos teñen que ser autosuficientes e, por lo tanto, por decir números, se no servizo de abastecemento domiciliario entendido no seu conxunto gastamos, por decir un número que non se corresponde a súa realidade, 500.000 euros ao ano, pois os ingresos que temos por prestación dese servizo se teñen que achegar o máis posible a ese medio millón de euros nesse camino, porque é unha liga legal. En todo caso, non estamos a falar disso agora mesmo, sino de un novo regulamento do servizo de abastecemento que, ademais, e por meterme no documento que en realidad sí que vamos a, o que pretendemos aprobar agora mesmo, recolle de forma moi pormenorizada, igual demasiado, igual é complicado aplicado na súa integridade, non? De forma moi pormenorizada como ten que ser o servizo de recollida de abastecemento da auga domiciliaria no Concello da Rúa. Por unha réplica, non me lembro con todo o partido. Sí, vamos a ver. Despois, a ver, nadie discute o traballo da Cámara Municipal, pero claro, como nos coitamos, nadie discute o traballo da Fontaneira Municipal, hai que unha maneira de se por dúbida. Nós o único que pedimos é, porque se nos dixo que se iba a transferir ese servicio, nós na comisión transmitimos e nos se va a ser porque ese servicio ao consorcio de augas. Entonces, o único que pedimos son datos máis concretos, un estudio máis concreto. Non lle digo a oposición que se poña en contra si ten información. Nós non a temos. Nós nos presentou un estudio habendo estas intencións, tanto de regulación e de seguramente subida de taxas, non se nos presentou ningún estudio nin do consorcio, nin de ninguén. Eu, cando falo, intento falar relativamente convencido, por eso decía que non discuto o traballo da municipal e se pide axuda. Eu estaba falando antes, creo que se me escoitou, decir que fai falta facer unha especie de proceso de acompañamento e de axuda a ese señor. O sea, por eso decía de que había que sacar unha plaza para que o acompañara, para que a experiencia no tema da auga e pues, de poda botar unha mão, evidentemente. A eso e outras tarefas municipales. Eso é o que propuxen. E xa é o plan de traballo que tiñamos nós, ir renovando as infraestructuras con obras continuadas e que se foron
demostrando durante o tempo e renovando as infraestructuras para que foran máis automatizadas, máis autosuficientes, máis económicas, vale? Por exemplo, o tema da automatización dos contadores, que xa ven atrás tamén, esa automatización, esa lectura automatizada, pois tamén te resta traballo, pois ahora cando se transfire a recaudación, o que está facendo a lectura non ten que ir domicilio a domicilio, porta por porta. Entón, eso aminora costes. Entón, o lógico sería tamén que o fixera a Diputación, ou fixera, neste caso, o Servicio de Recaudación da empresa, pois se fixera unha renovación, unha revisión dos custos dese servicio. Porque se damos menos traballo, lógico que nos cobren menos, que nos cobren máis. O que se dixo aquí son, bueno, o Fernando autocontestabas, o sea, por tanto non se contestaste moito, porque non meto puxo tuda, depois dixo non me puña tuda, dixo que tiña que saber, eu son a oposición, entón, o que tiña que dixo explicacións, sobre todo se vai a facer directamente pues, ese traspaso como a intención, como se nos anunciaron, entón, o que quero son datos, nada máis, e teñemos que dar a vostedes, non nos teño que facilitar a vostedes. Ustedes son os que están gobernando, son os que queren tomar a decisión, son os que queren tomar esa decisión, pois o lógico é que eu actúe con responsabilidade, a parte que me toca, a representación dos veciños, que tamén os representan un grupo, o sea, son parte dun goberno, pero teñen que mirar por os intereses generales, teñen que mirar por os intereses da veciñanza, pues, que se é posible que non se suban as taxas, e iso un informe contradice, pues, contemplando varios escenarios, pues, o escenario que eu comento, o escenario que comenta Fernando, o escenario que comenta outro, eu fixen o meu traballo, fixen os meus cálculos e interesámonos seguir como estamos ata agora. Evidentemente, con un soporte, con un apoio de personal que manifestamos no traspaso de poderes por escrito e non se produciu de momento, o sea, non se generou un posto de traballo. E se está facendo unha empresa externa en precario e que non se dedica, pues, neste caso, pues eso, para estaban pintando por día. Entonces, o que me vou, eso, pido datos. Entonces, creo que non é moito pedir, nin é... Non, pido datos. Pido o grupo de goberno. Non teño que ter usted e demostrarle, porque... No, bueno. Claro. Pero era... Eu digo cual era o noso plan. Eu digo cual era o noso plantexamento e cual era o noso plan de traballo. Que evidentemente queda constatado por lo que está sucedendo, porque se nos vai informando de que cambiou, que mudou. Entón, mudarían tarifas, mudaría tal. Sí que se nos anuncia, ou sí que se recoñece, isto mismo se contradecías e tal, que pode haber unha subida de taxas. Sí, que dixo usted. Pero non que sí, que Por eso digo, non estou dicindo nada. Non estou dicindo nada fora de lugar. Entonces, dice que o servicio ten que ser autosuficiente, dice a señora alcaldesa. Evidentemente ten que ser autosuficiente, pero os nosos datos en conforme ahora mismo, en a situación que estamos, e cos apoios que tiñamos, e facendo inversións dentro do Concello, eu falame dun escenario que vivimos nós, onde temos ahora 200 millóns máis da Diputación, temos 63 millóns que vamos a ahora que vamos a aprobar nos siguientes puntos, o sea, que mudou completamente, o sea, mudou a favor e en contra. O único que estou pedindo son datos para tomar unha decisión ao respecto. E pode dir que ten que ser autosuficiente. Claro, cuantos máis custos supoño o servicio. O sea, se ahora estamos pagando 10, e se nos incrementan os gastos a 20, tenemos que recaudar para 20, para que sea autosuficiente cumplir con esta premisa, pero esta premisa non demostra nada. A mí non me arregla absolutamente nada. Non me soluciona. A mí o que me soluciona é que me traigan un estudio do consorcio de augas, que non sei se o teño ou non, aproveito para preguntarle que me responda, ou que me traigan un estudio técnico donde me digan, mira, neste escenario sábenos a tanto, que supoño que dice o PSOE que xa o manejou e que, por tanto, está de acordo co tema. Pero eu non o teño. A mí non se me facilita. Estamos falando de normativa, pero isto leva a consecuencia, porque tamén
tamén se falou de traspaso da recaudación na comisión, por lo menos así nos remitiu, traspaso da recaudación e traspaso da xestión, incluso da xestión ao consorcio de augas. Entón, nós, de momento, vamos a votar en contra. E aproveitamos este punto do orde do día para darnos a nosa opinión, porque non temos outra posibilidade. Entón, se chega o momento, pues espero que xa non yo teña que traer a vostede, e mo traigo a vostede a mí con tempo suficiente, porque é unha decisión importante e relevante, aproveitando as circunstancias, e así me demostre, efectivamente, que non se pode facer con personal propio e tal, porque eu xa digo, nos sufrimos con moitos temas da auga, con moitos problemas, non dudamos do traballo do fontaneiro, non quitamos o mérito dos outros traballadores tamén que reciben o reconhecemento, tamén el merece o reconhecemento, porque está facendo a súa tarefa e facéndola realmente ben, ten as súas contraprestacións, supoño, porque ele é un tío consecuente e ademais coñece perfectamente a rede e por iso digo que salvando eso e incluso aproveitando este valor que temos no Concello, sería ben que esa experiencia, esa expertise, non se perder, porque se xa vamos avisando e xa é unha cuestión interesante, hai anos, xa pasaron máis de 2 anos e medio, entonces, cuanto máis tempo pase, menos tempo de reacción. Entonces, cuanto máis e antes se tomen decisións dese calibre e haxa unha persona no Concello, porque queda, pues, quen queda, o sea, xa vemos todos os profesionales do Concello se van xubilando, non creo que queden moitos máis en plantilla. Entonces, vamos perder toda esa información, toda esa expertise, ou habrá que recurrir a él cando este jubilado, eso sí que sería tamén un pouco abusar. Perdón, vale, Sí, no, puntualizar. Para que me quede claro. Sin debate. No es debate, son 2, 3 cosas. No, pero es puntualizar 3 cosas. Me pareció entender que lo de que se transfería la recaudación al servicio de aguas, estábamos de acuerdo. Usted dice que eso sí que está de acuerdo. Que se traslade. La recaudación, lo digo, sí está a favor. Vale. Primer punto que no entró dentro de ningún debate o discusión. En eso está de acuerdo. Vale. Estaría de acuerdo también en que todos los depósitos y captaciones tuvieran una etapa como la que se instaló en San Isidro. Y estaría de acuerdo también en que se rehabilitara la que está en funcionalidad de la comunidad, que está en operativo. Estaría de acuerdo en que discutiera como parece lógico y adaptarse al nuevo decreto, en el 2019, en el 2025 y todo. En eso estamos de acuerdo. Sí. Para todos los costes, cuando se hagan, tendrá que estar en función de cumplir con todo eso. Sí, pero yo, por ejemplo... No, ya me llega, pero están de acuerdo. Pero, Fernando, para eso. ¿Puedo acabar No, mi intervención? usted acabó su intervención y cuando usted acabó entró o turno de palabra del portavoz do Grupo. Luego le toca al portavoz. No, si están de acuerdo, solo. Luego le toca al portavoz do Partido Socialista e luego le toca a esta que lle fala agora mismo, ¿no? Aproveite os seus turnos de palabra, conteste cuando queira, pero non hagan debates agora porque non há lugar. Fernando. No, yo la actividad termina, no, solamente estaba de acuerdo con las cosas. Vale. Por matar. É que hai veces que me resulta difícil debater con vostedes, porque este momento que xa non sei no que estamos a falar. Eu, por retomar, estamos a falar do novo regulamento do servizo de abastecemento de auga potable para o Concello da Rúa. Por tanto, un regulamento que neste momento non é para o Consorcio de Auga, nem é para nós, para o Concello da Rúa. Entón, este debate colateral está moi ben,
pero non o que se está a votar, porque igual non estamos levando aquí, ou queremos levar a xente aquí, porque o que se está a votar, non estamos facendo unha serie de cambios no servizo de abastecemento, podemos falar das inversións e dos traballos que se fixeron no servizo de abastecemento nun mandato e noutro, do número de veces que se limparon as captacións nun mandato e noutro, do número de veces que se limparon os depósitos, podemos falar de moitas cousas, pero non o que toca aquí, ahora toca regulamento do servizo de abastecemento de auga potable. Entón, este regulamento, e remato, porque tampouco ten moito sentido arrancar este debate, tamén vai moi vinculado ao que acaba de decir Fernando, como saben o Real Decreto, o último Real Decreto que regula o servizo de abastecemento de auga domiciliaria, que se aprobou no 22, entrou en vigor neste ano. Isto nos está a requerir, está a supoñer que teníamos restriccións de auga, non digo de forma constante, pero de vez en cuando, por cuestións que antes non se tiñan en conta no servizo de abastecemento, e falo, por exemplo, de ácidos alacéticos, que era un parámetro que antes ni sequera se medía, e que ahora resulta que é determinante para que se poida dar ese servicio sin restriccións ou non. Nos non temos, non nos, a maioría dos concellos non teñen capacidade neste momento para controlar ese parámetro. E nese sentido, entendemos, igual que entende o Fontanero Municipal, e igual que xa estamos a ter a día de hoxe unha asistencia técnica para a xestión da tal de Santo Estevo, porque o Consorcio de Aguas de Valdeorras, porque son os que teñen a capacidade técnica para controlar esa tal, porque son técnicos, porque como que as plazas necesarias para este concello non é como tratar a Fontanero, requiere de personal técnico. E nós o que pretendemos, e eu creo que ten que pretender o Concello, é dar un servizo de calidade. E cada vez de máis calidade, porque cada vez os requerimentos son maiores. E cada vez aulas que antes que fai un ano servían, agora non serven. E non porque sexan peores, sino porque agora se controla máis parámetros que antes non se ven. Entón, retomando. Regulamento do servizo de abastecemento de auga potable para o Concello da Rúa. Vamos a proceder á votación deste regulamento. Votos a favor, votos en contra, os 6 votos a favor e 4 votos en contra. Aprobase o regulamento do servizo de abastecemento de auga domiciliaria do Concello da Rúa. Pasamos ao seguinte punto, expediente 689, disposicións normativas. Isto sí que é o que debatía vostede antes. Delegación a Diputación Provincial de Ourense das facultades de xestión, liquidación, recaudación involuntaria e executiva e revisión de actos de tributos e outros ingresos do dereito público. Este proposta de delegación do Servizo de Recaudación foi xa debatida en Comisión de Contas, dictaminada favorablemente por votos a favor do Grupo de Goberno e por abstención do Partido Popular. E se trata de unha cuestión moi simple e na que eu pensaba hasta logo que deberíamos estar todos de acordo. Nos temos un servizo de recaudación precario, que cumpliu un servizo neste Concello da Rúa. Eu non vou negar o servizo que cumpliu, pero que a día de hoxe non está a supoñer problemas en distintos ámbitos, sobre todo no que ten a ver cos pagos en executiva e tamén co control daquela xente que non está regularizada a súa situación no Concello, que probablemente sexa incluso máis grave que os pagos en executiva. Este tema precipitouse, eu creo, precipitouse unha vez que a Diputación, coa renovación da ordenanza reguladora e da ordenanza fiscal do posto de servizo de recollida de lixo, que xa nos presta fai moitos anos, incorporou a nova norma a modificación da Lei de Bases de Réxime Local, que xa fai uns anos que incorporou no seu articulado o feito de que no momento que unha administración pública delega noutra a xestión do servizo que lle é propio, esta administración que ten delegada a competencia tense que facer cargo obligatoriamente tamén da recaudación dese servizo. Por lo tanto, a partir deste último ano, a Diputación de Ourense obligatoriamente se quedou co servizo de recaudación na recollida do lixo e agora se nos está dando unha dualidade que ten certas problemáticas e que nos está costando tamén coordinarnos de forma, creo que correcta, porque os padróns están divididos entre o Concello e a Diputación.
O servizo de recollida de lixo xunto co abastecemento de auga son os dous servizos polos que a empresa que fai a recaudación do noso concello cobra máis, ten máis premio de cobranza, por lo tanto son os dous servizos fundamentais para que a empresa tamén sexa viable para eles. Nos no momento que empezamos efectivamente o debate coa Diputación de Ourense para incorporarnos igual que outros concellos da comarca ao consorcio de auga no que ten a ver cos temas de abastecemento, xa comentamos tamén coa empresa que nos fai a recaudación e entendemos que no momento que esa delegación do consorcio sexa efectiva xa non ten, porque a propia empresa tamén non lo ten transmitido, porque sin ese servizo pois tampouco é viable. Entón, nos, unha vez que falamos con Diputación e que nos falou de que este iba a ser un proceso longo, porque teñen demanda en moitos concellos para que se fagan cargo do seu servizo recaudatorio, non só da rúa, bueno, pues que iniciáramos o proceso, un proceso que eles mismos nos din que indo todo ben entraría en funcionamento en 2027. O ano 2026 sería un ano no que deberíamos estar pasando a documentación que nos requira, a ver se nos facemos o expediente, a ver se aprobar tamén en pleno esa delegación na Diputación das facultades, das nosas facultades en materia de xestión tributaria e liquidación e declaración voluntaria de tributos, e os tributos que lle decimos que queremos delegar son os que teñen relatados na proposta que traemos ao pleno, que serían o imposto de bens inmobles, o imposto de vehículos de tracción mecánica, o de actividades económicas, a taxa polo suministro de auga e polos sumidoiros, o canon de auga, polo tanto, a taxa de ocupación de dominio público con terrazas, voladores e elementos análogos e tamén a taxa de voos permanentes, é dicir, todas aqueles taxas e impostos dos que temos un padrón municipal. Doy a palabra por favor ao Partido Popular. Bueno, nos na comisión solicitamos unha aclaración que por eso tamén salió a colación o tema da xestión do que era o tema do abastecemento. Preguntamos, dixemos que estamos a favor dese traspaso da recaudación, que xa digo, a información que manejaba era unha situación que había que solucionar, que xa durante o mandato, que de feito está basando pasos para facelo, incluso pasos importantes para o noso concello, que era a oficina da Diputación da comarca, que sería nun edificio que se adquiriu hasta aquí, e que se abandonou, que penso que tamén por falta de apoio municipal, porque o menos eu que interpretei as declaracións naquele momento da señora alcaldesa. O tema da recaudación, creo que nos vamos, estou totalmente de acordo. Preguntei se a recaudación conlevaba obligatoriamente o tema da gestión e o que se marcaba nesa comisión é que a recaudación non tiña que ver ca gestión. Podía ir a recaudación, como é lógico, eu xa plantexei do anterior, eu vou plantexar neste, e segundo, que o tema da xestión non era obligatorio. Podía ser seguir xestionando o concello ou buscar outro tipo de alternativas que hai. Hai outro tipo de alternativas, pode ser concesionar, pode ser facer de mil maneiras. Entón, por iso digo de botar números, botar cálculos, tomar e facer o traballo en condicións. E a normativa, pois, ven a caída e faise precisamente para facer despois ese traspaso. Por iso saquei a colación o tema. O sea, esta normativa ten que ver, pois, seguramente, é un paso previo necesario para facer despois o traspaso da xestión. Por iso falo no tema da votación, non ten en conta, porque ten que ver con unha intencionalidade que a parte se nos transmite na comisión de traspasar esa gestión. E, volvo a repetir, faise e votas en contra, a parte da xestión, porque non temos a información pormenorizada, detallada, un traballo que eu penso que ten que ser riguroso e veraz e claro. Nós non vamos ir en contra da veciñanza se nos demostra que vai ser moito millor. En algúns casos, pois habrá que compartir comigo, esa concentración sae ben, que funciona ben, en outros casos, págase máis e funciona mal. Entonces, eso tamén é un futurible que tampouco vamos a desvelar ahora mismo, pero hai que recoñecerlo, o sea, que pase a un sistema colectivo donde influye a economía de escala, e antes non nombraba aquí para outras cuestións tamén, o sea, para cuestións de outro tipo,
donde decimos, bueno, pues temos que darlle de comer a máis comensales, pero compraremos o produto máis barato e cocinaremos o máis económico, en proporción nos compensará o consumo dos outros e o precio debería ser menor. E, sin embargo, se nos demostrado por parte do goberno e por parte do que está a acontecer, que os precios se incrementan considerablemente pese a esa economía de escala. En o caso do Conde, por exemplo, incrementamos un 30% o coste do servicio. Entonces, o tema é, nós o único que pedimos son datos, neste caso, insistimos neste traballo, e, como vou aproveitar a oportunidade, pois eu o que falo é de que dinheiro, a gestión do dinheiro, a gestión dos cartos. Estos 60 e pico millóns máis de remanente, non pode ter ahora dicindo antes, ou o remanente máis elevado ano pasado, e o dinheiro que manda a Diputación, pois derivalo para que o servizado que sea mellor, para temas da SEPAP que acompaña a vostede, na mancomunidade, que é un colectivo pois, que se volva a rehabilitar a ETAP, que nunca se puxo en funcionamento. Son ETAP nova, que nunca se puxo en funcionamento, que nunca funcionou, que se foi ao garete sin traballar. Entón, vamos a votar a favor desta transferencia da recaudación e xa digo, é por explicar un pouco e responder neste problema que me tocaba. Nada. Non sei como se pode pasar da delegación da recaudación na Diputación de Ourense. Por lo tanto, a recuperación para o público da xestión dun servizo, que é o servizo recaudatorio, que está na empresa, pasaría a ser unha xestión pública. Podemos pasar de eso para o codillo de tal. Eu non teño nada que aportar. Vamos a proceder. A que replicar non Sí. intervencións? Bueno, usted... Non houve intervencións. Vamos a proceder ao voto desta proposta de delegación da xestión recaudatoria. Votos a favor. Por unanimidade. Queda aprobado. Expediente 690/2025, suplemento de crédito derivado da liquidación dos tributos da liquidación definitiva para da participación dos tributos do Estado de 2023. Este ano estamos en liquidación que se fai todos os anos. Sale ben, que sale mal, pero non é unha novidade que chegou con este grupo de goberno, a liquidación dos tributos do Estado. Este ano a Rúa tiña un saldo, que corresponde un saldo a favor de 63.629,33 euros, no que nos deran máis, e que nos tramitaron menos do que nos correspondía, no que nos estean dando un dinero maior, que nos deran menos do que nos correspondía. Entón, a liquidación definitiva, o desfase do que non nos deron cando tocaba, que eran 23, non agora, pois nos tocan 63.629,33 euros, que non valen agora o mismo que no 23. Estes 63.000 euros, a proposta é dividilos en varias aplicacións orzamentarias, no programa 165 de suministro, que destinaríamos 30.000 euros, o 161.305, isto era luz, alumbrado público, básicamente. 161.352, que son intereses de demora, que son 243 euros, o 326.227, que son traballos realizados por outras empresas, destinamos 32.385,40 euros, que básicamente é servizo de limpeza de instalacións, básicamente non, é servizo de limpeza de instalacións públicas, e a 432.221, a que destinamos 6.000 euros, que son suministros, e lo mismo, para a biblioteca, para o albergue, para a oficina. Esta é a proposta que se trae aquí, que eu para tocar de partido. Bueno, antes de nada, agradecerle que en este caso, sí, como propio, que faga usted a denominación concreta de cada partido.
preguntarle se alguna destas que comentas, bueno, entendo o que me decía, son a estimación, porque se vai a recaudar, es unha estimación, a recaudación é maior e, por tanto, corresponde máis dinheiro. Pero o caso é que contamos con máis cartos que cando se estimou no seu momento. E vexo que se destinan a estas partidas que ustedes consideran apropiadas e adecuadas. A miña pregunta é, algo vai derivado a mellorar a rede de saneamento ou o abastecemento de augas? Por lo que vexo, vai para temas de suministro de luz, para temas de interés de demora, para traballos realizados por outras empresas e seguimos con suministros tamén. Entonces, o que me refería nos puntos anteriores é que, independientemente de que se paga, porque estamos na súa potestade, pues, de derivar estes cartos onde considere, pois que podemos discutir, pois, que sería máis necesario ou máis nós como oposición por meter noutra partida. Hasta agora, en nos presupuestos, dixemos que os íbamos a deixar facer. E vamos a ver, os asesores que teñen que decidir, teñen a maioría, pero teñen a maioría, entón deciden o que consideren máis apropiado. Pues sí, está un suplemento de crédito que estamos aprobando no mes de noviembre. Por lo tanto, a decisión de dónde se llega ese suplemento de crédito en aquellas partidas que están siendo deficitarias o remataron las partidas que no son deficitarias. En noviembre no incorporamos crédito porque no es necesario en noviembre incorporar crédito en aquellas partidas que ainda disponen de él. No servicio de abastecemento e saneamento verá cando se aprobe a liquidación que se corresponda con este ano. O gasto en 2025 non foi menor, non está sendo menor. Algo me dice que nos 2 meses que restan de ano todavía se incrementará sensiblemente por cuestións evidentes e obvias, por lo tanto, pode garantir, e así o transmito sempre que teño oportunidade, e ademais eu creo que non o transmite, e creo que estamos a mostrar a práctica, que o servizo de abastecemento de auga, principalmente de abastecemento de auga, é o que ocupa máis horas de traballo do grupo de goberno, o que se destina máis recursos e o que se prevé destinar todavía máis recursos. Porque a prioridade do Concello, que eu menciono antes, unha etapa que non funciona e que debe recordar que vostede foi alcalde 4 anos e que tuvo moitas subvencións nominativas que decidiu invertir en outros lugares en vez de poner en funcionamento estatal. Entón, o servizo de augas eu creo que está a recibir unha atención prioritaria, está a recibir unha atención prioritaria porque ten que ser así, porque é o servizo fundamental que temos que ofrecer como concello. Por lo tanto, ten esa atención. Agora, este suplemento de crédito, pues se destina a un falta. Turno de réplica, acabo de hacer tiempo. Bueno, está ben aclarar de que fai, pero os presupuestos viñeron vostedes. Os presupuestos viñeron vostedes. Todas as partidas ajustaban vostedes o gasto que estimaban. E agora fan unha aportación ás partidas que consideren. Nós non puxemos ningún inconveniente. Ni nos presupuestos que nos estuvemos, ni nos vamos a poner a que comparten este dinero para hacer esas partidas que, entre comillas, se desviaron. Vale? Eu que preguntei se se había destinado a temas de auga. Con respecto a etapa, se quere sacar o tema, as subvencións nominativas teñen un límite. E o costo de poñer en funcionamento esa etapa era bastante superior á subvención nominativa, por iso se dedicaron outra cosa. Pero sí que estuvemos escudriñando e mirando a maneira de conseguir financiación e de intentar chegar a poñer en funcionamento. Eso que me refiero, o sea, nos non a deixamos perder, nos non a deixamos sin funcionamento, que precisamente o problema de desgaste desa etapa foi que nunca funcionou. E as bombas de non funcionar, moitos aparatos, pois, estropeamos.
O sea, que a nos non se nos pode acusar de eso, non sabemos que é o responsable, pero antes que nos gobernaron vostedes. Entonces, a ver hasta onde vamos a tirar para atrás. Pero o que sí que debo decir é que a subvención nominativa non chegaba para poner en funcionamento esa etapa. Entón, se non chega, para que vamos a destinar unha subvención nominativa a poner en funcionamento a etapa, se non nos vai. Se se vai quedar nunha intervención puntual e non vai funcionar, pois vai se volver a estropear, ou non vai arrancar nunca. Entonces, nós sí que estuvemos mirando a maneira e facendo os medios oportunos para que se pudiera funcionar. Eu o que digo é que ahora diñeiro que chegou a maiores, se destinou a outras cuestións, que ustedes serán responsables e que o inviten. E nos discutiremos se nos parece máis aceptable ou menos aceptable como oposición. Pero o caso é que non se invertiu nesa red de saneamiento, salvo a subvención que se conseguiu para a etapa esa de Santo Estevo, que creo que é de Diputación, se non me equivoco. Creo que é de Diputación. Entón, volvo a repetir, que non dá moito máis sentido entrar en debate, si que me saca vostedes a colación cosas que despois eu non podo sacar, me mezclar temas, entonces, ahora usted pode mezclar ou non, entonces, xa lle dixen que nos vamos a abster a este punto, e que só lle fixen esa pregunta intencionada, claro, de si había algún gasto relativo ao tema de abastecemento. Datos a que esteban 30.000 euros más 9, 39.000, 11.000 euros al año de mantenimiento. Digo que eso de coste que tiene está por debajo de las nominativas. Dieron una cantidad y se destinó ahí, pues se dijo, tenemos tantos 30.000 euros, ¿qué se hace? No dieron para hacer una etapa. Fue decisión, que digo, por la decisión que hay que hacer algo con esto. Costo 30.000 más 9. Tú lle mandas a la comunidad. No, Non chegaba para poder pero funcionar. mencionó de San Esteban. Y digo que no llegaba a la nominativa, digo que el coste de la de San Esteban son 30.000 euros. Sí. Llegaba a una nominativa. Mantenimiento cuesta al año 11.000. Y si no podía estar hecha hace 5 años. Digo, 5, 6, 3, 4, 2, cuando quisiera hacer. Bueno, ya está nada más. Añadir un argumento aí. Plan 1 de 197.000 euros. Nos temos unha memoria valorada feita para a etapa da mancomunada de forma conxunta co Consorcio, a Marco Ourense e co Concello de Petín. E estamos traballando por esa memoria valorada. Nos non lle digo que sea mentira o que dixo. Desde logo aquí non había ningún documento, ninguna memoria valorada en relación á etapa mancomunada do período anterior. Eu quero que quede claro, porque hai veces que se hacían as cousas, pois faríanas. Non lle nego a maior, pero fora do Concello, aquí, non había ningún documento vinculado a esa cuestión. Vamos a votar entón este suplemento de crédito e incorporación este suplemento ao fondo municipal. Votos a favor, 6 votos a favor, votos en contra, abstencións, os 6 votos a favor e 4 abstencións queda aprobado ese suplemento. Claro, volvería a cargo, o que vai dicir, e terá razón, estamos un punto urxente. Nos vai pasar, non te dixen nin por este lado, isto é unha cuestión que aprobamos no pleno de xullo, como ven aí, que foi o convenio en materia de competencias de tráfico, este acordo para que fora do horario da policía local. Para que fora do horario da policía local, fora a Guardia Civil de Tráfico, que se fixe a cargo do control e, por tanto, tamén das sancións do tráfico. Detectouse un erro nos horarios que aprobamos, no que nos, primeiro, non incluímos a cuestión dos festivos, que debe incluir exactamente igual que os domingos, e logo no diario, en vez de aparecer de 8 da tarde a 8:30 da mañá, aparecía de 8 a 8 da mañá.
Traemos de urxencia porque se deu fai nada un caso no que a policía local tuvo un pequeno conflito co Guardia Civil de Tráfico porque houve un golpe precisamente nesa media hora de 8 a 8:30 e así un problema de competencias. Entón, vamos a debatir primeiro a urxencia e deixo a palabra do Partido Popular e se logo teñen a ben aprobar a urxencia pois aprobaríamos o punto para poder facer unha nova publicación que se corresponde coa realidade o que sea. En todo caso, sobre a urxencia. Si xa sabe o que eu vou dicir. Ten a palabra igual. Pero bueno, vamos a ver. Nos temas de urxencia, hasta ahora, sempre que son a caída, pois nunca nos opuxemos. A urxencia, que te voy a anticipar, que vamos a votar na urxencia. Que pasa? Que tenemos unha comisión o xoves, que foi, se non me equivoco, non se nos indicou, vale, o xoves, non se nos indicou nada, como que se nos sorprende o viernes, que por certo, eu non recibí a convocatoria do pleno como solicitei de forma analógica. O sea, se recibí a convocatoria do pleno a nivel analógico, pero non o recibí a título da convocatoria do pleno, non tiña a documentación. Pero a nivel digital, a miña compañera Susana tampouco recibí a convocatoria do pleno e tampouco recibí a documentación pertinente. Entón, a veces que fallaba a lógica da digital ou ahora fallan as dúas. E falla tamén a coordinación de información. Vamos unha comisión, isto para que o sepa a opinión pública, se queda grabado. Vamos unha comisión que se nos informou de que había un tema urxente para o pleno, que nos, de feito, nunca nos opuxemos, hasta ahora sempre colaboramos e sempre deixamos gobernar ca crítica constructiva e ca nosa opinión e con nosos votos en contra quando correspondía e con nosas abstencións quando correspondía tamén. En este caso tamén nos vamos a abster, cuando tamén abstención. Pero é que non se nos notificou isto, non se nos dixo dos homenajes dos compañeiros do Concello, non se nos informou ao respecto. O sea, que non se nos informa absolutamente nada, pero absolutamente nada. Eu creo que na comisión, hombre, por un mínimo de respeto, penso que tal, xa non digo a falta de respeto na propia comisión que aconteceron e que piden que constaten en acta, pero Olín, pues, que non digan, mire, pues, fai falta levar isto urxente na comisión. Pues, oye, pues, sin problema. Creo que hasta ahora todos os casos que se trouxeron de urgencia, en este caso é a caída, nós que non queremos é que teña problemas a policía local, podemos discutir, pues, que se os horarios que se mudaron, como está funcionando. O sea, podemos discutir o que se discutió naquele momento. Pero se hai un error, eso está ocasionando problemas por municipales despois de haberse producido o normal, razonable que nos colaboremos admitindo a urxencia, que tampouco nos vamos a sorprender porque van a votar ustedes a maioría, e que tampouco nos opoñamos a que se solucione o problema. Entón, simplemente deixar constancia desto, que sepa os medios de comunicación, que sepa a veciñanza, a nós non nos informa absolutamente nada, temos que chamar para todos. A única intervención que facemos, ni siquiera nas redes sociales, que isto teño que anunciar, que vai mudar, incluso a outros niveles tamén vai mudar, porque non se nos proporciona documentación que vamos pedindo de forma reiterada, e información importante, tampouco se nos contestan a preguntas que consideramos tamén importantes. Pásase por encima a pregunta, non se nos contesta nin nese pleno, eu penso que voluntariamente nin despois. Entón, non máis que dicir, que se sepa que non se nos informa do tema de urgencia, eu penso que isto xa se sabría o jueves, se non se sabría o antes, disculpas, pero supoño que o problema xa non sería o jueves, nin o viernes, nin o sábado, nin o domingo. Tampouco nos informou do homenaje dos compañeros do Concello, dos empleados do Concello. Vimos aquí, vimos a José e a Isa, e a Loli, e pensamos que sería un homenaje. Non se nos comunicou. E como isto, mil cosas. Entón, acabo a intervención, vamos a votar a favor da urxencia da inclusión. Sobre urxencia, non?
como comentario, a evidencia de que é unha ausencia que os concelleiros do goberno acaban de recibir o mesmo papel que vostede, porque creo que poden confirmar os cinco que ningún deles tiña coñecemento da inclusión deste punto da orde de foi unha cuestión sobre e efectivamente se podía esperar o seguinte pleno para que entrara de forma ordinaria, sí. Pode ser que non se volva a dar un problema en 2 meses nesa media hora, pode ser, pero tamén pode ocurrir que se vea, entón cuanto máis áxiles sexamos para modificar, pois eu creo que millón. Por eso é unha cuestión absolutamente menor, pero importante, menor no que ten a ver con o cambio que se compara a pleno, pero importante para a policía local, e por eso tenemos de urgencia. Procedemos entonces a votar a urgencia, votos a favor, votamos a urgencia, non sei se quedan añadir algo sobre a cuestión de fondo. Sí, quero añadir que por favor me digan cuál es el problema con la policía local. Simplemente por información, porque a mí que eles non sepan, pero os informes non me adore que non me vea formado, entende? Non me soluciona absolutamente nada. Eu digo que estuve nunha comisión e igual que me faltou información desta urgencia, por iso digo as declaracións, o sea, eu mostro moi colaborativo e creo que é bastante coherente, pero non se nos informou disto e non naxe. E como eso, miro outras cousas que me teño escoitado aquí. O sea, parece que nós somos os que temos que aportar documentación, según Fernando, o grupo para demostrarle que eso non é factible, e que nós temos que ponernos en contacto para saber que é o que está acontecendo con un problema. Home, eu penso que vendeuse como medida estrela unha comisión de crisis ou unha reunión de tal, e nunca se celebrou para que cousas que foron bastante máis importantes que as festas e outras cuestións que eu considero importantes, pero non tanto como o acontecido acaecido e con outras cousas que para mí me señalan de maior gravidade ou máis envergadura. Entón, só quería deixar constancia disso, e por favor, se me pode respostar cando se produce este problema, porque se se produciu a semana pasada, ou hai 2 semanas, pois supoño que isto está en mente, e que polo menos se podía haber comentado. Se a ele non importa que lle comente, eu digo que a mí sí, me gustaría saber porque aconteceu ese problema e que conta con nosa colaboración para solucionar problemas, como contou hasta a data da vacuna. ¿Se entiende? Claro. Pues a mí gustame finxirme as cuestións que se debaten, pero como deixa cousas no aire que son incertas, non quero que quede a dúbida de que a vostedes se les informa de todo o que este Concello ten a obriga de informarles. De todo o que o Concello ten a obriga de informarles, les informa. Sobre a xunta de portavoces especial que se creou, nos convocamos a vostede unha vez que non ven. Que non ven. E non ven. Non está no turno da palabra. Vostede solta aquí cousas ao aire e quedan, e me niego que queden cando son mentiras. Entón, esa comisión, esa comisión sí que se constituí e sí que se convocou. E viñeron os portavoces de todos os grupos menos vostede. Entón, creo que é importante finxirse a realidade das cuestións. A realidade das cuestións. E vostede pasa a veces que pensa que o grupo de goberno traballa para vostede. Non temos que darle conta do noso día a día. Está regulado as contas que lle temos que dar e así o facemos de forma, eu creo que super responsable. Para a documentación do pleno, a mesma documentación, perdón, que houve nas comisións de autoría mesmo. E vostede ten a documentación de ambas sesións porque estuvo nelas. Entonces, deixar aquí cousas no aire que non se corresponden coa realidade, eu creo que non é procedente, e ademais non o deixamos lugar, procedemos entón a votación desta cuestión, que é a modificación deste erro nos horarios do acordo plenario do 7 de xulio. Votos a favor, por unanimidade, queda aprobado este punto do acordo. Pasamos ao seguinte punto, no reglamentada a parte de resolución, temos a actividade de control. Comuníquelles primeiro a revisión de información que se deba feita neste trimestre ao Ministerio, información trimestral sobre o plan de axuste, precisamente, información trimestral da execución do orzamento no terceiro trimestre de 2025, o período medio de pagamento do terceiro trimestre de 2025,
o coste do exercicio dos servizos de exercicio 24 e as líneas fundamentales do orzamento de 2026. Damos tamén conta de decretos da alcaldía. Pasamos a novas preguntas, doy a palabra por favor. Vamos a ver. O primeiro rogo, a colación do que anteriormente, porque eu non podo facer réplicas. Bueno, xa se explicou, non sigue existindo, xa se explicou naquele momento por que non existe a comisión, digo a reunión aquel, explicouse, non sei por que se está extinto, de que de feito daquela é un problema, e por iso se está solicitando, vou eu bajar, que me mande, eu non falei da convocatoria do pleno, non me chegou a convocatoria do pleno, non me chegou a convocatoria do pleno, porque, como le chamaron aquí, analógicamente. E a miña compañera non lle chegou digitalmente. Entón, hai un problema. Entón, se eu, cando me convocaron aquela reunión, tampouco recibín a convocatoria, non podo asistir. Depois son duda, quero recordar que son duda naquele momento, nada. O caso é que eu non a recibí. Se non me quere creer, non me crea, pero eu non recibí a convocatoria. Eu non asistí porque non recibí a convocatoria. Vale? Entón, por favor, non siga insistindo sobre cuestións que xa lle explicaron, porque usted está sacando, pois cando lle parece o que me bota a mí en cara, fai vostede reiteradamente constantemente. O sea que me parece un pouco injusto. Despois, os vídeos dos plenos. O sea, por favor, vamos para o Torbojo, que me mande que un PEN, se recolle os vídeos dun PEN, se é posible, solicito encarecidamente, que me mande os vídeos dos plenos e das comisións para todos no meu poder, ou me diga cando se vai poñer en funcionamento por streaming, ou cando, ou donde se colgan, ou se non colgados se podo descargar os vídeos dos plenos todos que se foron celebrando. Voulle pedir outra vez, falando despois por escrito, pedirello con o detalle de gastos das festas de verán, da Bacofesta e do Codillo. O detalle tanto do gasto directo como indirecto, que ten que ver con a preparación das festas, publicidade e demais, vale? Quero pedir información tamén do mural que se pintou nun dos edificios da rúa, simplemente, pois, creo que ou me comentaron que hai participación do Concello, que non saben en que medida participo o Concello, e coa colaboración ou participación do Concello, exactamente non sei. Entón, quero saber como participo o Concello e porque a elección dese edificio en particular, o sea, que ten que ver con esa elección ou que se é unha cuestión do Concello, porque ese edificio precisamente. E con respecto á pintura dos bordillos, todo é necesario, a pintura dos bordillos está ben que se paga, pero penso que hai outras prioridades. Está vendo moitísimos atropelos no casco urbano da rúa, penso que habrá que empezar por os pasos de cebra. Os pasos de cebra e cuestións que teñen que ver ca seguridade dos habitantes. Pintamos os bordillos, que non está de máis, pode axudar, pero estamos falando dun tema que despois os pasos de cebra, pois, damos un tempo maravilloso para dedicarnos a isto, pois que control os bordillos. Pero, bueno, é unha decisión, volvemos a decir, do grupo municipal, unha decisión que toma o grupo de goberno. Eu discuto que o mellor prioritario era o haber sido pintar os pasos de cebra, que están a vista de todo o mundo, porque que se xa que non están. Pregunto tamén, porque me dicen, con redes sociales, que houve un aviso de aplazamiento do Magosto. E claro, a xente dice se en algún momento houve algún anuncio de cando iba a ser o Magosto. Se anunciou en algún sitio, non se anunciou. Parece ser que non viron o anuncio do Magosto, pero si viron o aplazamento do Magosto. Simplemente unha cuestión de aclaración. Pregunto tamén por o tema do reparto de auga. Na comisión dixo que se nos quixen empezar a repartir auga o día 30. Pásenme tamén con esta convocatoria para o tema do reparto. Diceme xente que foi ali a buscar auga que non había, que foron varias veces que non había ninguén.
non estaba. Non sei que explicacións poden dar e se produce este reparto de agua finalmente, non sei se non se produce, que demanda tú e se cumpliron os horarios que estaban establecidos. Tema das fincas, saliu a colación no tema do debate do tema que se comentaba dos desbrotes das fincas, dos veciños que tenían que facer finca PEC, e cousa que por parte do goberno pois se o facía o traballo a empresa que estaba habilitada pola Xunta, se non se facía, eu plantexei, e eu outra mentira máis que, bueno, de outras multas que se veñen contando, plantexei que había fincas do Concello que nos estaban tirando, que nos estaban ocupando, que estaban en situacións complicadas, que tampouco o Concello podía ser, nese sentido, moi crítico cos demais, porque non estaba cumprindo cos desbloques. Eu fixe unha foto despois do pleno, pasaron 2 meses, e, bueno, a foto que fixen despois do pleno estaba sin desblotar, porque o día anterior eu ia sin desblotar, e dixeron que non, que o Concello tiña as fincas desblotadas, se tuviéramos grabacións poderíamos demostrar, e que se había feito non sei cuantísimas intervencións de desbloque e demais, vale. Pois a finca do instituto está así, super por encima do valado do instituto. Está así, o sea, podese verificar, esta é unha foto do xatar. O sea, estaba mal, contouse díxose nos que nos dixo aquí no pleno, pois temos o grupo na oposición, e fomoslo constatar ese día, seguía igual, non sei, non era verdade, pero se nos había dito, e volvimos ahora e tampouco tuveron, pois en 2 meses, pois a precaución de facelo, habendo como hubo posibilidades de incendio, que está amenazado, pois, como poden ver, pode haber afectados tamén. E depois esta foto, que tamén se pode constatar, de Correos. Bueno, gracias, eu xa sei que iso é que tal, pero se non traigo fotos, que evidente o que eu digo, e usted non cuestiona ou mo nega. Eu a única maneira que teño de demostrarlo é con fotos e, bueno, a vista da xente está tamén, iso é o máis importante, que a xente pode ver e contradecir iso o que se manifesta. Despois, volvo a fazer outro logo, porque, salvo error, a rúa do Flomina sigue pechada, aquí dixose que desde o debate do goberno dixeron que para tomar esa medida que había que facer un decreto de alcaldía ou un procedimiento, tal, a sinalización sigue como estaba. O sea, a sinalización da calle, antigua, sigue como estaba. A nivel de Google, xa o dixemos varias veces, o giro está permitido, porque non se fixo ningún cambio. Pero a calle continua pechada e entendendo que a parte do perjuicio que se está ocasionando aos comerciantes se está facendo sin haber feito os procedimentos pertinentes e correspondientes. O sea, se a teñen pechada, que nos diga se efectivamente se fixo un procedimento regulatorio e obligatorio para facer o peche, pero sigue pechada. O caso que se sigue pechada e a xente non está, por que non nos manifestan, non están contentos con a situación. Despois, houve unha pregunta que lles fixemos no outro pleno, que tampouco vou contestada, e que pediremos, se non nos contestan por escrito, incluso pediremos por escrito, que o coste das piscinas municipales, o sea, o coste das piscinas municipales está vendado como ordenanza, hai un precio establecido para a piscina municipal, para a desolación municipal, e incrementouse durante este ano sin que nos teñamos constancia, ni se votara, ni se modificara, ni se alterara esa ordenanza municipal. Entón, queremos que se nos conteste a esta pregunta, e xa digo, por error, quedou sin contestar no plenario. Creo que non me queda nada máis por exponer.
Bueno, a pregunta 3, a cuestión tercera, a décima que dixo que voy a presentar por escrito, pois presentas por escrito e contestaremos por escrito. En relación co primeiro rogo, que non siga insistindo na existencia das comisións, non seguiré insistindo en todas as veces que diga falsidades, entón me vai volver a escutar insistir en que existimos a comisión a que vostede non. E efectivamente a notificación estaba feita en tempo e forma. Despois, sobre os vídeos dos plenos, é un pouco que le mencionaba, vostede pensa que traballamos para vostede, eu non teño que facer un pen cos vídeos dos plenos. Os vídeos dos plenos se dixen no pleno, non sei se non foi no anterior ou fai dos plenos xa, diría que fai dos plenos, que lle contestei que se estaban publicando con regularidade no canal de YouTube que abriron vostedes a nome do Concello de Aragón. Os plenos están publicados no canal do Concello, non se publican en streaming, así o expliquei, por un problema coa plataforma que agora requiere un número de suscriptores mínimo para permitir os streamings, pero sí que se publican, unha vez que se remata, o día seguinte ou o día despois a máis tardar, pois se publican no canal do Concello de Aragón. En relación ao mural non entendo exactamente a pregunta, non lle gusta o edificio que escollí. No. Foi un edificio, digo, como se tratou, como se escollera, se escolleu, se foi a entrada da rúa e que fora visible de la entrada da rúa. Teño que dicir que foi un erro, en certo sentido, porque cando se mirou a fachada era outono, inverno máis ben, e por tanto non había, as árboles estaban sin folla e se veía perfectamente na entrada da rúa, era unha parede que tiña moita visibilidade, pois a verdade que non se ve todo o que nos gustaría. Intentaremos solucionar de alguma maneira, ahora podar as árboles, pero é verdade que non rao, pero foi un erro por cando se viu esa parede. Tamén se buscou unha parede que fora un tamaño asumible económicamente polo Concello, porque que colga do Pacto de Estado para o acceso sobre as mulleres e non se podía gastar. Hai moitas fachadas, hai moitas paredes que igual eran millores, a meu modo de ver, máis grandes, pero moito máis caras. Entón, a persoa que fixo o mural é 100% do Concello, que participa do Concello, fixo o Concello. A persoa que fixo o mural, que é unha artista, neste caso do Concello de Carballo, se lle ofertaron dúas posibilidades, en realidad, e ela escolleu. Nos lle dimos a escoller ese que finalmente polo que optou ela, o outro que a nos igual nos parecía incluso máis acaído, que este que dá a praza do Concello, pero non estimo que é realmente máis difícil de acceder. Está por riba do Cuatro Camiños, que é unha parede que queda moi visible na praza do Concello, na que a priori non se vai construir nunca adiante, por lo tanto, afea bastante, eu creo, que o contorno da praza, pues, unha parede en branco e se lle deron esas dúas posibilidades, que por cuestión de tamaño eran bastante similares, e foi a esa persona que escolleu cual lle parecía mellor. Pintura de Gordillas. Non sei, igual Fernando se acorda exactamente do que leva gastado este grupo de goberno en repintar pasos de cebra, pero llegamos gastado en pintar pasos de cebra, de feito se foi unha das primaveras se fixo un traballo específico de repintado de pasos de cebra, a factura foi aprobada e pagada, non sei se foi por decreto no seu momento ou a través de xunta de goberno local, pero en todo caso tuve un coñecemento. Hai un paso de cebra que está... Hai varios. Quanto gastou vostede en pasos de cebra? Bastante. Xa lle digo que non vimos unha... Eu discutí. En todo caso, isto non me va. Gastamos en pasos de cebra e probablemente nos tocará volver a gastar, porque non vimos isto, pero gastamos. E ahora gastamos en morrillos. A ver se a xente non aparca nas aceras. A ver se a xente non aparca nas aceras. Despois, aviso de aprazamento do agosto. Si puña aprazamento non era, tiña que poñer suspensión. Non se anunciara o día do agosto, non, pero tradicionalmente o Concello de Aragón fai un agosto o día 1 de... O sea, neste caso porque cuadraba o sábado, pero no contorno do día 1 de Santos, que además este ano era un día bon, porque era sábado, así que era un día moi bon. Optouse por non facelo por esa cuestión que se publicou especificamente, porque foi unha semana moi complicada na cuestión de abastecemento e os usos espacios estaban no outro lado e non nos sentíamos capacitados para afrontar un agosto ese día. É verdade que despois, por sorte para todos, non choveu o sábado todo o que iba a chover e, por lo tanto, as captacións nesa xornada, aquí estaba previsto que empeoraran bastante,
non sufriría un empeoramento, pero a previsión era esa. En todo caso, non se comunicou. acabo de explicar, acabo de dicir que non se comunicara que se iba a facer en agosto ese día, pero que tradicionalmente o Concello da Rúa, e estaba bastante corrido por aí, de feito, como día, nos preguntaba a xente se as entradas se collían ali como sempre, ou había que colleras no Concello, tradicionalmente se fai nesa fin de semana. Como o Concello non fixo o agosto ese día, e además como Benres se quedou muita auga, a Asociación de Veciños de Fortel, que facía o Benres, trasladou ao sábado, e además a Asociación de Sabuelo tiña un Samaín, que además foi de muitísima asistencia, por lo tanto, entendemos que a cuestión quedou coberta de forma sobre. Despois, reparto de auga. Aí nesa comunicación que explico que ensinou vostede, puña que se repartía auga, pero que puña si era que era o 31 de outubro, de 12:30 a 2:30, na cantina. Así se repartiu, e aí veu moita xente, a que ademais, a diferencia, creo que tamén comentei na comisión, que vamos a hacer de forma diferente a como se fixera no Brao, porque o que nos pasou no Brao, bueno, houve un certo abuso de algumas persoas e houve xente que necesitaba auga que quedou sin ela. E despois incluso viña xente que non sequera estaba entrando na rúa, bueno, intentouse levar un control maior. Volverás a repartir auga, por desgracia, moitas veces, porque compramos moita auga, como tamén lle comunicamos xa na comisión, temos comprado moita auga e se irá a repartir cada vez que xa problemas co abastecemento, sobre todo na zona de Santa Mabella, que por desgracia vai ser unha cuestión habitual neste outono e inverno. Desde 12 das fincas, eu reitero cada unha das palabras que dixen no outro pleno. Este Concello desbordou 1, 2, 3 e algúns lugares hasta 4 veces. Todas as propiedades do Concello, viales públicos, todos os espacios que nos corresponde desbrozar. Por exemplo, unha das fotos que acaba de ensinar, que es que me sorprende que ensine sobre muchas cousas, porque esa foto que acaba de ensinar do solar de Correos, no que vostedes xeneraron ali un vertedero, non nos generamos, non, xeneraron vostedes. Non sei se de solar este verano, desbrozamos, se non me equivoco, 3 veces. E falamos agora dunha empresa especializada na retirada de ferralla, ademais, para que leve toda esa porquería que era ali, que se estaba pudrindo e que estaba xenerando un problema sanitario. Entón, sigue sucio. Menos sucio que se sacou a foto hoxe, espera que non teña de fai 2 semanas, de fai un mes, porque estaba bastante máis sucio. E con máis merda, con máis porquería acumulada ali. E máis porquería. Que non depositamos nós, ninguna. Vostede decidiu levantar un cierre de 2 metros, que este é o debate, nun solar municipal para acumular ali basura. Vale? E agora temos que xestionar esa basura que vostede xenerou. Como saben, este grupo de goberno é unha persoa que padece directamente esa cuestión. Bueno, sí. Xa está. De doutor Vilga, pois ten que quitar a vallasa aí, en todo caso aí está sinalizado desde antes do seu goberno, e aquí teña unha persoa que me presiona moito e ten razón, que hai que sacar esa valla de aí, absolutamente, pero aí hai unhas sinais que impiden o tráfico desde fai, porque dixo vostede, están as sinais activas que xa ponen ali zona peonil e tráfico restringido. E vou dicir unha cousa máis que yo direi cada vez que fale vostede, doutor Vilga, que asinou o convenio do Plan 1, que firmou ou que presentou a memoria para o Plan 1 e que se adheriu ás normas que ten o Plan 1 foi o goberno liderado por vostede. E esas normas e ese convenio e outras cousas dicen que é un plan que está pensado para a creación de áreas peonís. E vou máis alá, que xa expliquei 20 veces no pleno, pero no documento original que vostede aprobou, até iban volados por todas as beirarrúas, por cual todo isto que queren ustedes agora de que a xente aparque nas beirarrúas quedaba absolutamente inhabilitado polos volados que pensaban. Entón está moi ben aquí botar lama, pero hai que ser tamén moi consecuente con que se aproba. Nada, como estamos por rematados, son as 10. Unha pregunta por resposta. No, dixo dúas cousas que van a presentar por escrito. Unhas das Cristinas
y a detalle los gastos que se necesitan. Segunda resposta. Pero